pechada, negocio pa privada. Continuando coa súa estrategia de destrucción do sistema sanitario público, tomou a desproporcionada medida de pechar máis de 1.200 camas no período estival. Unha boa parte desas camas permanecerán bloqueadas o resto do ano, dificultando os ingresos hospitalarios, condenando aos doentes a peregrinar polos servicios de urxencia en perxuízo da súa saúde e calidade de vida. Este é o modelo sanitario do actual goberno, a hospitalización a domicilio, a cargo das familias, sobre todo das mulleres. Cada vez que facemos unha movilización e unha resposta que damos as organizacións sindicais, a poboación e o conxunto dos traballadores e traballadoras, as novas privatizacións que este goberno ten en marcha. Ahora mesmo, o tema que estamos levando a cabo este verao é o peche de camas, que nos entendemos que é un peche estacional, pero que este peche de camas vai ser definitivo durante todo o ano. Van bloquear camas, evitando ingresos e dificultando o acceso á poboación á sanidade. Ademais disto, este goberno cada día toma unha medida máis que beneficia os seus interesos en detrimento da poboación. Ahora teñen moita presa por desenvolver a lei de garantías no referente ás prioridades sanitarias, prioridades que hasta ahora veñen marcadas polo criterio do facultativo en función da patoloxía e que ahora o PP o que quere é desenvolvelas para adaptalas á propia lei de garantías que di que te pode ser atendido nun centro privado se non perdes os tempos máximos de espera e, por outra banda, adaptar as súas estadísticas que publican a final de anos. O que queren con todo isto é desmantelar a sanidade pública, aumentar as privatizacións, que estas privatizacións non son como as privatizacións que viñan facendo até agora, que era unha empresa privada que viña a xestionar partes dos servizos. Ahora desmantelan os servizos públicos, pechan as instalacións e financian a recapitalización de esas empresas privadas. Xa, o que están a facer é transferir todo o sistema sanitario a unha empresa privada, en detrimento do público, en detrimento da calidade, en detrimento da sanidade pública e para beneficio das empresas privadas. Para este goberno e para a Consellería de Sanidade, nos, traballadoras e traballadores do Sergas e a sociedade no seu conxunto, somos os seus inimigos. Un obstáculo na súa estrategia de privatización e lucro á costa da poboación máis fráxil, as persoas enfermas. Temos a obriga de seguir denunciando, de seguir movilizándonos até parar esta loucura. O poder ten o DOGA, ten o BOE, nos a razón e a forza social. Señor Feijóo, señor Mosquera, o sofrimento non é un negocio. Polos nosos maiores, polas nosas fillas, polos nosos fillos, por nós, a sanidade pública, universal e gratuita, non é unha mercancía, é un dereito que non estará nin está en venta. Lista de espera! Rocío Mosquera, lista de espera!